Máis asuntos, ter un animal exótico na casa non só é unha cuestión de orixinalidade, tamén implica unha forma distinta de convivir e de coidar. Entre plumas e miradas curiosas, papagaios convertéronse nun dos compañeiros exóticos máis populares. A súa intelixencia e sensibilidade requiren unha atención, iso sí, especial. Para os donos destas aves exóticas, a relación que se crea vai máis aló da simple mascota. É o caso de José Antonio Martínez, que leva vivindo coa súa papagaia 13 anos. É como se fora un fillo máis, trato con caricio, ela está comigo, cando tocamos así na música tamén está, a veces fai ela así un pequeno repertorio, e logo estamos moi unidos. Sí. Aínda que vive nunha casa, Rudiña, como lle chaman, non é un animal doméstico e as súas necesidades e coidados son especiais. Sí, para prevenir os ácaros e todas esas pioquillas tal, con vinagre de manzán, 2 tapuciños e o lavado, onde lavamos as mans, encheono de agua con agua templadiña. Como un membro máis da familia, Rudiña ten o seu propio armario cunha ampla variedade de traxes que lle cose o seu dono. Ademais, este tipo de aves, ao igual que nós, necesitan divertirse. Sí, un parque fixo así de madeira, con o bebedeiro, co uso de agua, unhas escaleiras, e ali poñelle a comida, e pois xoga. Os papagaios precisan tamén estimulación mental e unha atención case permanente. Aínda con todos estes retos, quenes comparten o seu fogar cun papagaio coinciden en que é unha experiencia única.